Saúdos, boas tardes. O Día da Festa Nacional celebrouse en Madrid co tradicional desfile militar no que participan case 4.000 efectivos. Este ano con novidades. Estivo a familia real ao completo, houbo selo galego e tamén acompañou o tempo, a medias, porque a mala visibilidade no ceo reduciu parte da exhibición. No centro da capital está María Cheda. Si, David, foron 80.000 as persoas que seguiron este desfile dende as rúas de Madrid e, como dicías, coa familia real ao completo por primeira vez en 4 anos. Hai novidades, unha con selo galego, porque as Forzas Armadas celebran que a F-111 de Navantia Ferrol xa ten a súa botadura dende o mes de setembro. Outra das novidades, o aniversario da UME e a ausencia da patrulla Águila, porque no seu lugar hoxe a formación Merlo, que por certo tivo que ver acurtado o seu desfile aéreo polo mal tempo de primeira hora da mañá. Agora continúa a festa, continúa aquí no Palacio Real cos reis que están facendo esa recepción, unha recepción a que acudiu tamén o presidente do goberno, pero xa marchou. Os reis presidiron o desfile militar da Festa Nacional xunto a princesa Leonor vestida co uniforme de gala como alférez do Exército do Aire e do Espazo e a infanta Sofía. A súa chegada á praza de Cánovas del Castillo saudaron o presidente do goberno, a ministra de Defensa e o resto de autoridades. Despois os reis recibiron as honras militares. A continuación, Filipe VI pasou revista ao batallón de honras. Tras saudar os ministros, presidentes autonómicos e autoridades militares, comezaba o acto co salto da patrulla acrobática de paracaidismo do Exército do Aire e do Espazo coa bandeira de España de 24 metros cadrados de lonxitude e 15 kilos de peso. Continuaba co izado da bandeira e a homenaxe aos que deron a súa vida por España, na que Filipe VI e a princesa Leonor depositaron unha coroa de loureiro. Os avións da formación Mirlo, que este ano substitúen a patrulla Águila, sobrevoaron Madrid pintando o ceo coas cores da insignia nacional, dando paso ao desfile aéreo. Despois continuaba o desfile terrestre, comezaba coas unidades motorizadas. Interviñeron unidades terrestres e aéreas do Exército de Terra, da Armada e do Exército do Aire, así como efectivos da Garda Civil, da Unidade Militar de Emerxencias, da Garda Real, das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado e de diversos organismos de seguridade, de protección civil e de emerxencias. Tamén participou, como é tradición, a Lexión coa súa mascota xusto antes do desfile das unidades montadas a cabalo. En total, case 4.000 militares, 74 aeronaves e 162 vehículos motorizados participaron no desfile. Unha vez finalizada a parada militar, os reis, a princesa de Asturias e a infanta Sofía trasladáronse ao Palacio Real para a tradicional recepción ás altas autoridades do Estado e a representantes do mundo político, económico, social e cultural. E moita tensión, tamén moita crispación política coa xa tradicional chegada do presidente do goberno con apupos e berros a Pedro Sánchez, como ven sendo, como dicía, habitual nos últimos 6 anos. Tamén moitas ausencias. O fiscal xeral do Estado, o líder de Vox, Santiago Abascal, dixo que non quería compartir tribuna con Pedro Sánchez porque así estaría branqueando a súa política. A ausencia tamén de ministros e tamén de ata 6 presidentes autonómicos, moitos deles afectados nestas últimas horas polas dinas e outra xa habitual como é a do Lendakari en todas e cada unha destas edicións. Ademais das ausencias, presenzas, como non podía ser de outro xeito, o líder da oposición e moitos presidentes autonómicos, entre eles tamén don Alfonso Rueda, que agora mesmo está aquí no Palacio Real acompañado da súa dona. Así recibían hoxe a Pedro Sánchez en Madrid a súa chegada ao desfile militar da Festa Nacional. Este ano tampouco librou dos apupos. Horas antes, Pedro Sánchez amosaba a través das súas redes sociais o seu orgullo de ser español. Siento orgullo de ser español, orgullo de una cultura y de una diversidad que nos hace especiales. Tamén o líder do PP empregaba as redes sociais para felicitar o día a todos os españois. Núñez Feijóo aproveitou para pedir un cambio de rumbo.
La alternancia en este momento es imprescindible, no podemos seguir así. España no puede seguir en un callejón sin salida, en un muro divisivo. Hemos de recuperar la tolerancia, la concordia, hemos de volver a darnos la mano y tirar para adelante, ¿no? Numerosos políticos presentes no acto, pero tamén destacadas ausencias. Entre eles, 4 ministros e 5 presidentes autonómicos. Como ven sendo habitual, tampouco o lehendakari vasco acudiu á festa nacional. Si estiveron presentes o resto de mandatarios autonómicos. Tampouco existiu a tribuna de autoridades Santiago Abascal, o que acusaron de facerlle un feo á coroa. De ninguna manera podemos fingir normalidad en un momento en el que un gobierno que es una mafia corrupta está al frente del poder en España. Un día no que a clase política aproveitou tamén para facer algún que outro reprobamento ao goberno. Se ha pulverizado claramente el espíritu, el método constitucional. Os reis, a princesa de Asturias e a infanta Sofía, aplaudidos polos presentes, protagonizaron un 12 de outubro que se desenvolveu sen incidencias.